de contrabando, pero quero barato. Na Pedra, unha tenda bella, con muller bella incluída, fainolo trapicheo, e nós aceptamos o precio. Polo demais, saberás, non me gusta demasiado ir de tendas. Abúrrenme, noqueanme, despístanme de veras. Todos esos estantes, cheos de mercadorías, a decirnos, lévame a casa. Creo que o que realmente influiu a Xela na súa estética, na súa creación, e xa desde moi cedo, xa desde os seus primeiros poemas, foi o ambiente urbano que ela coñeceu, creo que podemos dicir que descubriu cando se instalaron en Vigo. A escena dos anos 80, na cultura, na música e na poesía tamén moi en especial, era unha cultura moi viva, moi dinámica, moi enérxica tamén, na que xurdían proxectos, moitos deles alternativos, efémeros, a cultura dos fanzins, das revistas, pero tamén das páxinas dos suplementos dos xornais. Reivindico moito unha páxina que había no Faro, titulada Mulleres, que coordinaba Pilar Comesaña, que onde se publicaron os 4 primeiros poemas de Xela no Faro no ano 83. A primeira da Xela Poeta aparece neses suplementos, aparece fanzins como Catarsis, como as Follas de Sísifo, pero tamén nas páxinas do Faro de Vigo, tamén en Dorna, na Festa da Palabra Silenciada. Nese sentido, ela envía os poemas a esas publicacións que están emerxendo. E ao mesmo tempo tamén acode os recitais que se estaban celebrando, e sobre todo a un moi en concreto, que é o Festival da Poesía no Condado, o que ela asiste desde inicios dos anos 80, desde o ano 83, dunha maneira constante e regular. Cando era moi noviña, era moi amiga, por exemplo, do poeta Carlos Oroza, non? E mesmo ían xuntos a recitais. En Faro de Vigo, no ano 83, é recibida e saudada por Carlos Oroza. Carlos Oroza, que é o poeta vivairiense, o poeta peripatético, é a figura literaria máis venerada por todos nós, por toda a nosa xeración. Ela é saudada por Carlos Oroza. Dos escasos apoios que públicamente que recibiu ela, que se consideraba unha poeta sin xeración. Ela non se ascribía o grupo de poetas vigueses do seu mesmo tempo, que forman parte da xeración dos 80. Poéticamente non estaba próxima aos 80, pero tampouco se sentiu nunca parte dos 90, non? Porque ademais empezou a publicar nos 80, non? E a súa actividade cultural tiña xa moita forza nos 80, non? E ela, eu creo que literalmente se sentía desubicada, se sentía fora de lugar, non? Ela definiuse a si mesma así, non? Como unha escritora que se preguntaba onde está a miña xeración de poetas e de poetas en galego. Hai bastante distancia entre o que foi a poesía dominante naqueles anos, que era unha poesía que tendía o culturalismo, os temas clásicos, a volta a unha forma, mesmo ás veces métrica, coidada, coa estética de Xela, non tiña moito que ver con iso, e ela mesma era consciente. Ela din que había moitos poetas nese tempo, vou non ler para dicilo coas palabras dela, fan hoxe milimetrados poemas sobre unha viaxe a Creta ou o insustituible destino. Outros xogan a mergullárense nos dicionarios e adícanse a artesanía do trenzado de expresión tradicionalistas e cultas para fuxir do compromiso. E claro, despois está ela, a inspiración de Xela, Lou Reed, é moi coñecido, Janis Joplin, e de aí é de onde ven esa inspiración. Entón, aí temos outra explicación máis a que, digamos que eran auga
e aceite. E outro dos seus amigos desa época é o poeta Alfonso Álvarez Cácamo, que foi precisamente o que me contou pois que algunhas veces se referían a ela como a poetiña viguesa e que ela estaba como moi enfadada con ese calificativo polo que tiña de pexorativo, evidentemente. Non, a ioíña non era gratuito. Estamos nos 80 daquela, que dicir, éramos pouquísimas mulleres as que estábamos pois nun recital ou que publicábamos da nosa xeración, quero dicir, non? Estaba autoras como, Margarita Ledo, xa non digo Xana Torres, María Xosé Queizán, en fin, pero digo a xeración dos nosa. Éramos moi poucas mulleres. Elena de Carlos, Cristal Méndez, Susana Trigo, logo estaba Pilar Vallarés, hai máis nomes por aí, pero ben, pois eso, ela contaba os cos dedos da man. E eu creo que ela era moi consciente da situación das mulleres. Logo, despois, hai unha cousa que a mí me parece moi interesante, que é como non se axusta nas súas poéticas, na súa obra, na súa literatura, os modelos e os roles e as categorías femeninas. Creo que non, que as circunstancias distintas educativas ou históricas que viviramos as mulleres e os homes que sí se reflexarán na literatura, pero do mesmo xeito que se reflexará na literatura o xeito distinto que teñamos de buscarnos a vida, de vivir ou de plantearnos a existencia, non? Creo que a literatura está por encima, a literatura e a arte en xeral está por encima dos sexos. É unha cuestión de sensibilidades, non de sexos. Denuncia de equilibrio, seu primeiro libro, un libro que está datado no ano 1984, cuxos poemas, algúns deles apareceran xa en publicacións periódicas. É un libro marcadamente urbano, é un libro que presenta suxeitos escindidos, desorientados, que deambulan por unha cidade. É un libro que, como o seu propio título indica, denuncia ese aparente equilibrio da sociedade, do mundo, da vida, a falsidade da orde aparente. Probablemente hoxe sigue sendo o meu libro máis afectivamente máis próximo a min, non? Dicir, a pesar de que sei que o máis paixonal, probablemente, Intemperiome, por exemplo, é un libro moito máis racional, aí está moito máis a xera de cabeza, que intenta reflexionar a partir da linguaxe e transgredindo a linguaxe, pero en Denuncia do equilibrio hai un libro moito máis paixonal, que intenta situarse no contexto no que vive, que intenta reflexionar sobre as cousas que ve, que intenta modernizarse, que intenta trascender o que se estaba facendo naquele momento, e quizáis por eso, porque o contexto era moi pouco receptivo a ese tipo de poesía, pois pasou máis desapercibida no ano en que foi publicado, non? Trouxen augamel para agasallarte e senteime na escada a garda. Non chegabas nunca, e cansaba. Cosín cun fío os pensamentos todos e abrín a porta. Saín, fun por trás de min deixando as pegadas no chan. E se tantas voltas viaxo de nervio aprisionado, se xiro terras e metais, lenzos abertos, entrelazados, se escandalizo interior de roto peixes, lubinas, caranguexos, é que teño o corazón de auga derretida, desbordando vasos e piscinas, e veñen as augas toando como a corsarios dos mares da palabra. E outro tema importante creo que ten que ver co que ela nunha entrevista, nunha das últimas entrevistas que lle concedeu a Ana Romaní a raíz da publicación de Intemperiome, di que a poesía, a obriga da poesía é cuestionar a orde das cousas, non? Pois ese cuestionamento, non? Esa denuncia do que é aparente, non? Do que é institucional, do que é social, non?
e que ela evidencia, que ela cuestiona na súa poesía. Creo que é necesaria a desobediencia tanto no íntimo como no externo, non? Desobediencia por aquilo de non quedarse atoutiñado, atascado, digamos, no que está previsto, non? Precisamente para abrir asas tamén. Cando leín Intemperiome, que foi cando saiu publicado no ano 2003, xusto antes de facer a entrevista a Xela, pois foi un libro que me fascinou xa dende esa portada negra, e logo ese poema inicial, que ese longo poema inicial, o libro está dividido en 3 partes, deseñado en 3 partes, ten un longo poema inicial que é un poema no que confluen rexistros, voces, un poema de longo alento, non? Que é unha declaración de posición pois rotunda, non? Ao que seguen, a ese longo poema, seguen pois 30 poemas breves, donde Xela fai unha vez máis ese traballo de fractura do idioma, de tensar o idioma ata o límite, non? Dese extremar a sintaxe, o xogo todo cos pronomes, nun exercicio de contención, de condensación absoluta. Así, aquí, neste lenzo imaginado e suxestivo. Non me sei se non me trato aquí. Non me sei se non te trato aquí. Non te sei se non me trato aquí. Son poemas que de alguna maneira apuntan ou fortalecen esa visión crítica dela, ese cuestionarse a orde das cousas, non? Aí fala do escaparate, do mercado, do organigrama, de todo ese léxico que ten aí que de alguna maneira construe un discurso crítico cun sistema, pero alén deso tamén esos poemas breves está tamén condensada a súa posición con respecto ao poema, ao poético como exercicio de liberdade, como espazo no que intemperiarse, no que exporse e ao mesmo tempo escoller unha posición. Convirás tamén no prezo que che propoñen as procuras. Pois volve en ti. Cando te vexas gabear as sombras a observar o pasto debruzado, agarímate, abrázate, e beiré a leve cun dedo a ferida máis recente. Xela, con 2 palabras para rematar, imos dicir a xente que non lee poesía o que se está perdendo. O que se está perdendo? Sí. Bueno, pois principalmente unha das cousas que hai que buscar con máis violencia nesta vida é o prazer, porque é algo que temos bastante difícil de conseguir. E a lectura de poesía, eu aseguro que é un prazer. E outra das cousas que creo que é fundamental na nosa vida é o coñecemento, a inteligencia, o coñecemento de nós mesmos por dentro e de nós mesmos como relación humana. E iso é outras cousas que está en todos os poemas. Baixo diversas roupaxes, pero está sempre. Está aí.